Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. ¿Cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A sustentabilidade na denominación de orixe Rías Baixas é unha realidade. Así o demostran no seu día a día as súas adegas e viticultores con diferentes proxectos e prácticas que fomentan o respecto ao medio ambiente e contribúen a manter a flora e a fauna autóctonas. O uso de feromonas sintéticas para combater a avilaíña do acio é unha desas prácticas sostibles que se está desenvolvendo en Rías Baixas, concretamente na subzona do Salnés. Está liderada polas 3 cooperativas, Condes de Albarei, Martín Kodax e Paco Ilola. Unha tarefa económica e fácil de realizar pros viticultores que conta co beneplácito do Consello Regulador. Trátase dunha feromona sintética idéntica que emiten as femias abelaíña para atraer os machos. Desta maneira impídese que ambos os insectos atópense para reproducirse. Así se evita que depositen os ovos sobre as uvas e que as larvas perforen o froito, producindo así a temida botrite. Para que sexa efectivo o uso de feromonas sintéticas contra a abelaíña do acio necesítase unha superficie mínima de 3 hectáreas. Por iso é primordial que todos os viticultores desta denominación sómense a esta práctica de maneira generalizada, tal e como xa fan en moitas outras de os de España. A través deste modelo de viticultura sostible e moderna presente xa nesta denominación de orixe, substitúense os produtos químicos por outros máis respectuosos co medio ambiente. Dende o Consello Regulador consideran que 2025 é o momento de universalizar en Rías Baixas o uso de feromonas sintéticas. Por iso, os servizos técnicos das 3 cooperativas poñen a súa experiencia e asesoramento ao dispor de calquera viticultor e adegada de O que se queira sumar a esta práctica sostible e económica. De feito, esta feromona sintética é moi fácil de adquirir, pois se pode comprar en calquera tenda agrícola habitual. Agora é o momento de facelo porque, como explican dende estas 3 cooperativas do Salnés, cuxa experiencia neste proxecto ten a súa orixe en 2019, o mes de marzo coincidindo co inicio da brotación é o mellor momento para colocar as feromonas sintéticas no viñedo. O obxectivo é estar preparados para a primeira xeración da abelaíña do acio, que conta con 3 camadas, porque ao actuar sobre a primeira delas conseguese ir debilitando as seguintes xeracións. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web.
A European Federation of Origin Wines, a organización que representa as denominacións de orixe europeas ante as institucións da Unión, e a Conferencia Española de Consellos Reguladores Vitivinícolas, que representa as DOs de viño a nivel nacional, participaron na consulta pública aberta pola Comisión Europea o pasado 12 de marzo sobre as posibles contramedidas a produtos norteamericanos en represalia polos aranceis impostos por Estados Unidos o aluminio e o aceiro. Da man destas dúas entidades, as denominacións de orixe quixeron reiterar á Comisión, como tamén fixeron por carta as Direccións Xerais de Agricultura e de Comercio do Executivo Comunitario nos últimos días, a necesidade de que abran unha negociación para solucionar esta disputa comercial entre a Unión Europea e os Estados Unidos e que o viño non se inclúa. As denominacións de orixe opóñense firmemente a que tanto os viños de Estados Unidos como o Bourbon inclúanse na lista de produtos obxecto de contramedidas. Os Estados Unidos son un dos maiores mercados de exportación dos viños con denominación de orixe protexida europeos e particularmente dos españois, e o viño con denominación de orixe é un motor económico clave para a agricultura europea e para a española. A viticultura desempeña un papel crucial no desenvolvemento e a vitalidade das zonas rurais de numerosas zonas do noso continente, tamén na Península Ibérica, apoiando o emprego, o patrimonio cultural e as economías locais. A imposición de aranceis de represalia sobre o viño tería consecuencias dramáticas para o sector, xa que aumentaría a incerteza económica, provocaría perdas significativas de ingresos e de postos de traballo e poñería freo ao investimento dentro do sector. Por iso, ambas as organizacións consideran un signo positivo que a Comisión Europea haxa decidido atrasar a data da imposición das primeiras contramedidas, que ata hoxe estaba previsto que entrasen en vigor o 1 de abril. As que están en fase de consulta son a segunda onda de posibles aranceis prevista pro 15 de abril e que se van a aprazar durante 15 días, facendo a coincidir coa data prevista para a entrada das contramedidas adicionais. Tanto a European Federation of Origin Wines como a Conferencia Española de Consellos Reguladores Vitivinícolas manteñen o seu pleno compromiso de traballar coas institucións europeas e españolas para defender os intereses das denominacións de orixe e garantir a prosperidade do sector vitivinícola. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Buscar nas etiquetas das aguardentes e licores que consumimos o indicativo de Galicia é garantía de que o produto do que estamos a gozar está amparado polo Consello Regulador das Indicacións Xeográficas Galegas. O consumidor o que ten que saber que, igual que cando pide un viño, se fija que ese viño teña contraetiqueta dunha DO de orixe, pois aquí ten que fixarse que ten contraetiqueta. Non ten que recurrir á contraetiqueta, a propia etiqueta o pon, non? Augardente de Galicia, augardente de ervas de Galicia, el licor de ervas de Galicia ou licor café de Galicia. A etiqueta xa o pon, se é de Galicia o ten que pôr a etiqueta. Non vale que te digan que é feito en Ourense ou feito en Valdeorras, non, ten que pôr que o aguardente ou o licor é de Galicia, non? Esta frase tan sinxela indícanos que detrás do produto embotellado existe todo un mecanismo de control para garantir a súa calidade, dende a materia prima ata o momento da comercialización. O Consello Regulador ten que comprobar fundamentalmente a orixe do bagazo, que é un bagazo producido en Galicia, das variedades que se producen nos Consellos Reguladores de viños de Galicia, e despois controlar todo o proceso, non? Hasta o final, hasta que ese aguardiente está embotellado e se comercializa. Se hacen diversos controis analíticos e organolépticos para comprobar que é un produto de moi alta calidad. Precisamente a calidade é a principal diferenza entre un aguardente ou un licor amparados e outros que non teñen este selo, algo que non sempre se ve reflectido no prezo que paga o consumidor. Os que están acollidos á denominación de orixe de Galicia son aguardentes e licores de moi alta calidad. Fora das indicacións xeográficas, o que temos son aguardentes, pero non son aguardentes de oruxo, son aguardentes de alcohol, feitos con alcohol. O problema fundamental
é a diferencia de custe de produción dos aguardentes de Galicia e os aguardentes que non están amparados. Un aguardente que non está amparado na denominación de origen pode ter un custo de menos de €1. Os amparados costan muitísimo máis. Aunque despois nos lineales dos comercios veáis casi o mismo precio, os que están amparados por o Consello Regulador, o marxen comercial é mínimo, mentras que os outros teñen un marxen comercial muitísimo máis amplio. Resumindo, é unha diferencia de calidade, non esencialmente unha diferencia de calidade. Os que están amparados por as 4 indicacións xeográficas que temos teñen unha moi alta calidade. Os outros son produtos muitísimo máis baratos, por tanto, con peor calidade. Por iso, dende o Consello Regulador das Aguardentes e Licores Tradicionais de Galicia levan anos traballando para dar a coñecer o que existe detrás dunha das súas etiquetas, con especial fincape nas escolas de hostalería, os profesionais do futuro e a súa ponte cara aos consumidores. A ver, o obxectivo fundamental é que a hostelería galega tome conciencia de que os produtos amparados por as diversas DOs ou indicaciones xeográficas galegas son produtos de moi alta calidade, son os produtos que deben utilizar nas súas elaboracións ou que teñen que ofrecer aos seus clientes, non? Como tratamos de conseguir iso? Bueno, pues dando charlas nas escolas de hostelería. Fundamentalmente, vamos ás escolas de hostelería e despois facemos diversos eventos para dar a conocer os produtos. Pero é moi difícil chegar ao público en xeral, que o público sepa que hai esta indicación xeográfica. Outro dos seus obxectivos é conquistar o mercado galego, afianzarse aquí para despois dar o salto con maior seguridade cara a mercados exteriores. Pero polo de momento, dende o Consello Regulador lamentan que aínda non son profetas na súa terra. Temos que conquistar Galicia, fundamentalmente conquistar Galicia. Temos que vender aquí. Eu creo que é imposible vender un produto que non vendas na túa terra, non? Entonces temos que conquistar Galicia. Non sei por que temos que conquistar Galicia. Tiña que ser obvio que os galegos tiñamos que defender nosos produtos, como fan os italianos, por exemplo, os franceses, pero no caso de Galicia non se fai. É fácil ir a un restaurante italiano e encontrarte nos platos, nas cartas dos platos, non? Que están elaborados con produtos con denominación de origen ou indicación xeográfica, eso aquí é algo insólito, non? O común, o frecuente, non? É que vayas a un restaurante e ao terminar a comida te ofrezcan un chupito dunha cousa que dicen que é aguardente caseiro e que é alcohol puro no mellor dos casos, non? Actualmente o Consello Regulador das Aguardentes e Licores Tradicionais de Galicia está a sufrir tamén a caída xeralizada do consumo e das vendas de bebidas alcohólicas, situación que se contrapón ao crecemento sostido que rexistraron durante varios anos e que acadou o 10% no marco do Consello. Cambados recupera as xornadas de viños escumosos Rías Baixas. Farao, iso si, estreando data. Finalmente a cita celebrarase os días 11, 12 e 13 de abril no Pazo Torrado. Será a súa 11ª edición. Tuvemos que cancelar a última hora o evento en decembro. E a ver, xa desde o principio da legislatura, con Jacobo, tiñamos esa dúbida, non? Si cambiar a data, porque o mes de decembro coincide a mediados con moitísimas comidas de empresa, comidas familiares, moitos eventos. O fin de semana da Ponte da Constitución xa hai unhas xornadas de espumoso no sur de Galicia, aí xa non podíamos poñer. Entón, bueno, valoramos, levamos xa casi un par de anos valorando un cambio de data. E coincidiu tamén, o Concello de Cambados organizaba durante todo o mes de decembro unha serie de eventos no Pazo de Torrado e se instalaba unha carpa durante todo ese mes. Claro, este ano pasado xa non se fixeron esa serie de eventos que os organizaba a Concellería de Cultura, entón, bueno, claro, instalar unha carpa exclusivamente para este evento
pois nos encarecía moitísimo a organización, se nos disparaban os custes, non? Con estas novas datas, dende a organización apostan non só por desestacionalizar o consumo destes viños escumosos, senón tamén a oferta enoturística da zona. Normalmente se viña celebrando no mes de decembro, bueno, coincidindo coa época navideña, pero este ano quixemos cambiar, probar nunha época do ano distinta, diferente. É o fin de semana previo ao jueves e venres santo. En principio aquí, pois, se o tempo acompaña, teremos unha boa afluencia de turistas que están aloxados non só en Cambados, en toda a comarca do Salnés. E, bueno, o que tratamos é de promocionar. Se é verdade que se asocia moito isto ás Navidades, cando máis burbuja se consume, e se sigue consumindo. É verdade que é super bonito como queda decorado con esta Navidad, pero, bueno, eu creo que tamén é interesante decirlle a xente que durante todo o ano, con un bo peixe, con un bo marisco, incluso con unha boa carne, un espumoso Rías Baixas marida perfectamente pois con os nosos produtos. Esperemos que este cambio de data que propuxo o Concello, que me parece acertado para desestacionalizar o que é o consumo do noso espumoso, pois sexa todo un éxito e que se consolide en estas datas. No evento participarán 14 adegas, todas elas da comarca do Salnés. As do sur da provincia quedaron finalmente fora por falta de espazo. Decir que este ano, debido ao espacio e a gran cantidade de adegas que temos xa en esta zona, pois este ano non vamos a ter ninguna adega de fora do Salnés porque, bueno, pois porque non temos sitio. Entonces todas as adegas que van a estar este ano son de aquí, de Cambados e da contorna. Son todas do Salnés. Seguir promocionando, sobre todo da parte de nosos concelleiros e do que temos por aquí, que nos vayan promocionando porque realmente é un traballo sublime. Hai moita competencia e temos que poñelo en valor porque é un produto de moita calidade. Con esta aposta, o Concello busca consolidar a Cambados como referente enoturístico, apostando por uns viños que medraron de xeito exponencial nos últimos anos. Así, pasouse de producir 1000 botellas entre 12 adegas na primeira edición das xornadas a 150.000 botellas en máis de 20 adegas no 2025. E o que vamos a facer en estas 3 semanas é pois, un traballo de promoción, de convocatoria, de contactar, xa cos hoteles cambadeses pois xa contactamos, non, pois para que todos os visitantes pois que acudan a este fin de semana aquí ao Pazo Torrado, pero vamos a facer tamén pedir a colaboración da Mancomunidade do Salnés para, bueno, pois eles teñen línea directa con todos os operadores turísticos da comarca e queremos contactarlos, non, para que esa fin de semana pois sexa o epicentro enoturístico da comarca. Nas xornadas os escumosos estarán acompañados de actuacións musicais de grupos cambadeses. Así actuarán un tributo a Hombres G con Sufre Mamón, Isiba Amonde ou Take It Easy, entre outros. Tamén habilitarase unha zona gastro no propio recinto. Decir tamén que vamos a contar cunha zona gastro, como todos os anos levada por Yayo da Porta, que é un dos grandes alicientes desta feira. A aposta dos organizadores por este evento é decidida. A intención é valorar como funciona a data escollida este ano de cara a futuras edicións. Quedamos coas adegas despois do 13 de abril, pois volver a ter outra reunión pois para facer unha valoración do cambio da data, non, de como funcionou. E o espacio, como dice Jacobo, pois se o evento vai evolucionando e a afluencia vai aumentando, pois teremos que replantearnos igual outra ubicación. A ver que tal sale este evento nestas datas e despois valoraremos se esta data se convirte xa nunha data definitiva ou se temos que facer algún cambio máis. É un produto de Rías Baixas que ten moitísimo éxito, que está funcionando ben e o que queremos é con este evento pois dalo a coñecer e consolidar a Cambados como ese destino enoturístico de referencia a nivel nacional e internacional. É un produto que cada ano que pasa se venden máis botellas, un produto que diversifica a produción de Rías Baixas, un produto dunha altísima calidade. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4.
el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.